o paso doble de Lampái a Milla del Estero, da zona da Ulla, e vamos a seguir ca Muñeira do Oiro.
cambiar otra vez de ritmo y vamos a irnos para una jota, en este caso es una jota acompañada con voz de gaita, así que a todos dos, jota de gaita. Voltamos ás muñeiras e contamos outra vez as nosas mozas do baile, a muñeira de Vila de Cruces.
vai chegando a nosa intervención, digo vos que non vos vallades porque chegaron 3 peixes de Coruña, e seguido vos profesor. E bueno, para rematar a tello iso, vamos a tocar unha muñeira, concretamente unha muñeira recollida, vamos, escoitada dos campanillos de Vila García, e como non vamos a ser sí, tocarla con as panderetas, ampliamos gaitas. Foi un placer estar aquí con vos. Somos poucos, pero ben amigos. Así que un placer contar con vosa presencia. Que enxentes os nosos ouvidos e os vosos aplausos. Así que, con todo el vos, bendiga a todos. Gracias.